En primeiro lugar, quería agradecer o convite ao comité organizador e parabenizalo por este terceiro simposio internacional LIG-UNEC Soños de Letras. Tamén quería saudar a todos os participantes con conferencias e comunicacións. A miña ponencia leva como título Reescrituras da narrativa oral e LIGs a produción de O hematocrítico. Eu son profesora docente na Universidade da Coruña. En primeiro lugar, quería facer un breve achegamento do que implica o aproveitamento da narrativa oral para a literatura infantil e xuvenil. Non vou aprofundar nestas cuestións, pero si quería facer uns pequenos apuntamentos. Todos sabemos que o conto popular é un conto que nace nos tempos máis antigos e que non tiña un público definido, pois se contaba nas lareiras a todo tipo de receptor. Mais é verdade que houbo unha época, sobre todo a finais do século XIX, onde se especializou mediante diferentes tipos de versións e adaptacións que se recolleron por escrito para un público infantil e xuvenil. E máis na actualidade xa temos que falar de reescrituras no sentido de aproveitar todo o material que procede da literatura de transmisión oral para crear novas versións destes contos tradicionais coñecidos por todos nós. Quero ir ou sinalar a importancia que tuvo Gianni Rodari no ano 1973 coa súa gramática da fantasía, onde xa fala e apunta cara a esta nova fantasía dirixida ao público infantil e onde nos describe todas aquelas técnicas que el foi implementando cos nenos para fomentar a creatividade tomando como base todos os elementos dos contos populares. En España, a estudosa Teresa Colomer, nun estudo que realizou, fala de diferentes elementos que son do gusto do lector infantil e dai ese achegamento do conto popular cara ao público infantil, como pode ser nestas novas versións que xorden derivadas do conto popular, a individualización que se realiza dos personaxes, a modernización da contorna, a desmitificación que se fai do personaxe do héroe ou do adversario, a utilización de distintos tipos de estruturas narrativas que poden ser máis complexas, ou, por exemplo, a diminución da perspectiva omnisciente, porque estes novos contos pódense contar dende o punto de vista dun dos personaxes e demais, e incluso fala da autorreferencia literaria explícita e de outras estrategias, como pode ser o uso da ironía, a manipulación dos personaxes clásicos que proveñen do imaxinario colectivo, por medio, sobre todo, da conversión humorística. Se imos un pouco máis no tempo, cara ao século, cara a este século XXI, a profesora Díaz Plaja salienta catro modalidades á hora de facer reescrituras. Por unha banda estarían as máis achegadas ao conto popular, que serían aquelas reescrituras simples nas que se produce unha actualización do espazo, as denominadas expansións ben prolongan a historia máis alá do final ou contan o inicio máis moito antes do inicio do conto popular. Despois tamén fala dunha terceira estrategia que son as modificacións que se realizan dentro de personaxes, de estrutura, de argumento, das referencias metaliterarias que hai explícitas nestes novos contos en relación coas versións clásicas. E
unha última estratexia sería a colaxe, onde pois se insiren nese novo conto diferentes personaxes, diferentes fíos narrativos de distintos contos populares. A profesora Valriu define a reescritura en función de 4 usos, o que se chamarían o uso referencial, é dicir, aproveitar o conto popular tal como se coñece, sen facer apenas cambios, o uso lúdico, que busca darlle un sentido e xogar cos personaxes para provocar gracia. O terceiro uso sería o humanizador, que é cando estes novos contos utilizan os personaxes arquetípicos do conto popular e lle dan unhas características psicolóxicas cunha evolución e un desenvolvemento psicolóxico, e logo estaría o uso ideolóxico, que é facer novos contos, pero cunha carga ideolóxica, pois para falar pois de cuestións actuais como poden ser o feminismo, a crise ambiental, etcétera. Tendo en conta todos estes apuntamentos teóricos, eu analizo ou céntrome na produción deste escritor coñecido como o hematocrítico, que é o pseudónimo de Miguel López, tristemente falecido prematuramente a finais do ano 2023. O hematocrítico era profesor de educación infantil, de inglés e primaria e ademais creador de distintos contidos, escritor e, por suposto, podcaster. Recibiu diferentes distincións, como pode ser o Premio Fundación Cuatro Gatos por Feliz Feroz e tamén no ano 2021 gañou o 39 concurso de narrativa infantil Viladive polo relato Doña Problemas. Por último, salientar que no 2024 recibiu a Medalla de Ouro ao Mérito en Belas Artes 2023 a título póstumo. Pois ben, o hematocrítico realizou unha serie de obras de relatos onde intertextualiza e reescribe distintos contos, distintos personaxes de contos populares moi coñecidos. Velaí teñen as portadas das 8 obras das que vou falar agora mesmo. Non? Están colocadas por orden de publicación, así que comezou con Feliz Feroz, posteriormente publicou Axente Riciños, O Lobo con Botas, Rapunzel con Piollos, Alcaldesa Vermella, Valla Cabuxiño, Misión Princesa e Morto de Fame. Ademais doutras obras dirixidas ao público infantil e xuvenil. As que interesan para este estudo son estas 8 obras que foron, interésame salientar isto porque tamén o apuntarei na análise que vou realizar, que foron ilustradas por 2 grandes ilustradores, Alberto Vázquez e tamén Mar Villar. Estas obras están publicadas tanto en lingua galega por Edicións Xerais de Galicia como en lingua castelán por Editorial Analla, e algunhas delas xa están traducidas a outras linguas tamén. Comezo, pois, polos breves apuntamentos analíticos en relación coas reescrituras que fai este autor dos contos de contos populares moi coñecidos por todos nós e dos que xa apunta dende os propios títulos que aparecen nas portadas das obras. A primeira obra que publica, ou a primeira reescritura, mellor, que publica o hematocrítico é Feliz Feroz, o Lobiño Riquiño.
Esta obra foi premiada no ano 2015 co premio Cuatro Gatos e tamén entrou na listaxe White Ravens. Nesta obra, o que fai o hematocrítico é coller un personaxe moi coñecido dos contos contos populares que agora están dirixidos á infancia, como é a figura do personaxe do lobo, e presentar a súa vida cotiá dentro da familia feroz. Subverte este personaxe, pois presenta un lobo pequeno, pero que é un lobo bo e que rompe coa tradición familiar de ser un lobo feroz. De aí tamén o seu apelido, o apelido feroz. Entón, prodúcese, polo tanto, unha ruptura do arquetipo e do rol tradicional do lobo e fai un paseo por diferentes contos nesas accións diarias que realiza ese lobiño que non quere, aínda que o seu tío trata de convertelo nun lobo feroz, pois el non quere. De aí que, por exemplo, vai a pescar, vai a recolectar froitas ou incluso coma cenorias. A temática presente nesta obra sería a amizade que o lobiño ten con diferentes habitantes do bosque, porque non só na narrativa textual, que esta tamén é unha característica moi importante nesta produción do hematocrítico, senón tamén na narrativa visual, xa que as ilustracións moitas veces son de carácter narrativo, non tanto descriptivo. Pois nesta narrativa textual e visual podemos ir vendo como xorde esa amizade con diferentes habitantes, vemos como se vai de picnic con Carapuchiña ou fai voar unha cometa que é dos Tres Porquiños. Polo tanto, é un relato que recende en todo momento a cuestións que teñen que ver coa amabilidade, coa dozura, coa xenerosidade, coa sensibilidade, coa tolerancia ou incluso coa empatía. E tamén se percibe esa individualidade e importancia de respetar a diversidade, porque o certo é que por máis intentos que fai o seu tío de convertelo e de que siga esa tradición da familia feroz, el acaba sendo vexetariano e rehusando desa tradición familiar. Podemos ver aquí, por exemplo, unha ilustración nese intento do tío feroz porque o lobiño derrube a casa dos tres porquiños, que podedes ver na parte dereita da ilustración. A segunda obra que publica leva o título da Xente Riciños e, como se pode ver xa na portada, alude aos personaxes do conto coñecido dos Tres Osiños. Esta obra tamén foi recoñecida tanto na lista de honra de Clic no ano 2016 como foi recomendada pola Fundación Cuatro Gatos no ano 2017. Neste caso, o hematocrítico colle como protagonista a nena de Riciños de Ouro e convértea nunha detective, nunha nena que é moi respondona, que está moi segura de si mesma, que é afouta, que é independente, que ten un forte sentido da xustiza e que é moi intuitiva. E esas características fan que se converta nunha detective sin igual para axudar a todos os habitantes do bosque na resolución de diferentes misterios. Entón, ao longo desta narrativa, a Xente Riciños o que fai é resolver cuestións que teñen que ver, por exemplo, cos tres osos do seu conto orixinal, cos 7 ananos e Brancaneves,
cos irmáos Hansel e Gretel, co flautista de Hamelín, cos tres porquiños, con Alibaba, con Rapunzel, ou incluso xa intertextualiza coa obra anterior ao aparecer o xastre señor Feroz. Vemos, pois, entón, que aproveita o hematocrítico todos eses personaxes e incluso motivos argumentais dos diferentes contos para enfiar unha narrativa basada na resolución de diferentes misterios. Aquí, por exemplo, a ilustradora o que fai é intertextualizar co conto de Hansel e Gretel, como podedes ver nesta ilustración onde aparece a bruxa tradicional e máis os dous irmáns, e esa actitud valente e afouta que ten Riciños de Ouro á hora de enfrentarse á bruxa de Hansel e Gretel. A terceira obra é O lobo con botas. Neste caso, podedes ver na portada como hai dos personaxes principais, que sería, por un lado, o lobiño que retoma do primeiro dos seus relatos, de Feliz Feroz, e por outra banda temos o personaxe protagonista do gato con botas. Polo tanto, neste relato, o que fai é acoller estes dous personaxes e enfiar unha historia baseada na temática dese consumismo e esa avaricia por conseguir moitos cartos a base da venta. Neste caso, trátase da fábrica de botas do señor Feroz, que quere gañar moitos cartos a partir de fabricar botas semellantes ás que leva vestido o gato con botas. Tamén aparecen outras figuras de personaxes dos contos, como é a figura do ogro ao que se enfrontan tanto o lobo como o gato con botas, e, por suposto, recenden cuestións que teñen que ver coa imaxinación, coa honestidade, coa confianza nun mesmo e co compromiso. Vemos aquí, por exemplo, ilustrada esa tenda de roupa a que asisten múltiples personaxes animais para conseguir eses obxectos de valor. Outra das obras que publica é Rapunzel con piollos. Neste caso é unha versión paródica da historia desta princesa que lamentablemente sufre un ataque de piollos na que se relata como o seu pai trata de buscar unha solución a esa invasión dos piollos. Volven a aparecer outros personaxes de contos como é Brancaneves, Garbanciño, a Raíña das Neves, unha bruxa cunha mazá envelenada, o lobo dos tres porquiños, que tratarán de axudar a acabar cos piollos que invaden a longa melena de Rapunzel e que non está acorde con ter un pelo tan longo e, polo tanto, non está de acordo co papel, coa función que se lle deu sempre nos contos tradicionais. Outro dos contos titúlase A Caldesa Vermella, que, como podedes ver nesta ilustración da portada, aquí xoga co personaxe de Carapuchiña Vermella que habita nun bosque onde hai moitos personaxes de diferentes contos e onde ela pretende facerse alcaldesa para así conseguir o ben común e que haxa máis servicios dos que ten ese bosque habitado. E, ademais, tamén xorde unha crise provocada pola presenza na fraga do xenio da lámpara maravillosa. Polo tanto,
aquí a Carapuchiña personaliza o que sería o valor da democracia, das votacións en democracia e de converterse na representante do espazo común, que sería neste caso o bosque. Vemos aquí, por exemplo, algunhas ilustracións onde podedes ver a aparición deses personaxes de distintos contos, como é Garamanciño, como é o lobo, como son os tres porquiños, Cinsenta e algunhas dos panfletos que se empregan cos candidatos ao que sería a alcaldía. En Baia Cabuxiño realízase unha versión modernizada do que sería o lobo feroz, que se ten convertido nun cidadán respetable e un xastre responsable. Pero o que fai este conto é volver a vista atrás sobre o pasado deste personaxe e actualizar dous contos nos que é protagonista, adversario ou agresor principal desas narrativas, que son Os tres porquiños e Os sete cabritiños, que son contos que aparecen agora moi actualizados, xa que por exemplo, o caso dos sete cabritiños, para que lle abra a porta e poder comelos, pois pídenlle unha serie de cuestións, como por exemplo, conseguir unha consola ou que lles fabrique unha piscina. E aquí o valor que está presente é o poder da intelixencia sobre a forza. Vemos algunhas ilustracións, ademais, onde se pode observar esa modernización a nivel estético do lobo, que viste en plan punky, que ten unha cresta no pelo e demais. En Misión Princesa, o hematocrítico recupera novamente a Xente Riciños, que nesta ocasión ten que resolver o misterio do secuestro das princesas. As princesas van desaparecendo e ela tense que transformar en princesa grazas ao personaxe de Sir Fauthul Rock, que é un experto en protocolo real do bosque e que lle vai ensinar a Riciños de Oro levar un peiteado acorde coa figura da princesa, saber cenar con modais impecables, saber utilizar os distintos utensilios na mesa, saber dormir nunha ducia de colchóns. Entón, tamén se parodia a figura e o rol que realizan os príncipes azuis ao tempo que se subverten ese personaxe das princesas. E que ao final o valor que está intrínseco ou implícito neste relato é o valor de ser un mesmo por encima das prerrogativas familiares, non? Podedes ver aquí algunhas das princesas ilustradas, como é Cinsenta, como é a Bela Durminte, como é Branca de Neves e demais. Xa para acabar, teríamos o caso do Morto de Fame. No Morto de Fame o que fai o hematocrítico é coller o personaxe arquetípico do vampiro e subvertelo. Porque nesta narrativa Drácula intenta converter nun vampiro aterrador ao seu sobriño. Pero Draculiño ten unha amizade e escapa todas as noites para estar co lobiño, que lle garda algúns doces, porque a Draculiño non lle gusta beber sangue, senón que lle gusta o doce moito, e tamén ten amizade con outros personaxes que volve a rescatar o hematocrítico e que xa aparecían en distintos cameos de obras anteriores, como é o caso de Garamanciño ou Riciños. E tamén xoga co conto do Ratiño Pérez, porque a Draculiño caille un cairo que elévallo o ratiño e hai que tratar de conseguir novamente ese cairo para que recupere esa imaxe aterradora de Drácula. Vemos algunha ilustración aquí do Rato Pérez, de Garbanciño,
Como conclusión, xa para pechar esta comunicación, tratei de demostrar con esta presentación esa gran capacidade que ten o hematocrítico para crear historias tomando como base ben personaxes, ben situacións, ben motivos argumentais de distintos contos tradicionais moi coñecidos que combina con aspectos e cuestións da vida actual. Polo tanto, o hematocrítico fai neste corpus de obras un uso lúdico pero tamén humanizador, xa que vemos que todos estes personaxes coñecidos dos contos clásicos toman outros valores como pode ser o da amizade. E tamén utiliza moi acaidamente a parodia como unha estratexia narrativa para subverter e provocar a risa de distintos personaxes. Eu chamo a atención sobre todo polos personaxes femininos, cunha combinación moi equilibrada entre o humor, pero tamén aparece e recende esa tenrura. Moi importante este diálogo multimodal que realiza o hematocrítico cos dous ilustradores, con Alberto Vázquez e máis con Mar Villar, onde se transmite a través das ilustracións eses elementos culturais da cultura máis contemporánea. Polo tanto, hai unha combinación aí de compoñente lúdico con situacións cotiás e con valores actuais como pode ser a filantropía ou a democracia. Maiormente empréganse ilustracións de tipo narrativo, algunhas veces, nalgunhas ocasións, descritivos, que permiten ampliar esa narrativa textual do hematocrítico e nos que salientan, sobre todo, esa ambientación contemporánea no bosque. As tramas son modernas, con mensaxes sumamente positivas e, ao fin e ao cabo, a fórmula que emprega o hematocrítico é facer unha relectura inspirado en Gianni Rodari e tamén con ideas antipatriarcais. Polo tanto, considero que todo este corpus é un contributo moi importante para a transmisión de contos tradicionais clásicos, pero dende unha ollada de renovación cultural. Por último, quixera dar as grazas pola súa atención. Deixo a seu dispor o meu correo electrónico institucional para calquera tipo de contacto, aquelas persoas que estean interesadas na liña investigativa das reescrituras da tradición oral á literatura infantil e xuvenil. Moitas grazas pola súa atención.